Ola, son Pepe Solla, cociñeiro. E non estou enfermo. Estou ben, sano. Non teño que ir a un hospital. Pero non podemos esperar a que o problema nos afecte para ser sensibles coa realidade que está pasando. Eventuais en loita, temos que apoiar as causas, este tipo de causas que melloran a nosa sanidade, que son as responsables de verdade que a sanidade funcione e funcione ben. O próximo día 12 tendes un examen, vos e nós tamén, non só vos. Vos para acadar unha plaza, nós para que mañán isto sexa mellor. Así que loitaremos o día 12. Non vou vestir de negro, a miña vestimenta de blanca, pero a alma será negra para estar con vos. E non só ese día, sino en todos os días que sexa necesario, ata que teñamos servicios mellores que o que temos que sempre pedir, pelear, loitar e conseguir. Así que o día 12 e o 13 e o 14 e todos os que faga falta vamos a estar loitando por mellorar todo o que necesitamos. Moitas apertas, moitos bicos e moi bo proveito.